Ola, esta é unha prueba para gravar vídeo con Boco Screen da software Avalar da maqueta 8. Entón, abrimos en aplicativos son e vídeo, buscamos Boco Screen e damoslle a iniciar. Previamente teño configurado o audio para que grabe audio e teño configurada a saída de vídeo, que no meu caso elixín formato MP4 para que o garde no cartafol usuario vídeos. Penso que non hai ningunha cousa máis, se lle dou a deter, xa terei o vídeo grabado no meu cartafol.